Nun electrolise é moi importante poder calcular a masa que se deposita dun metal ou o volumen que se desprende de gas no electrodo. Faraday atopou que a cantidade de sustancia que sufría oxidación ou reducción no electrodo durante unha electrolisis era directamente proporcional á carga eléctrica que pasaba a través da disolución. Isto formulouse a través de dúas leis, a primeira lei de Faraday e a segunda lei de Faraday. A primeira lei de Faraday establece que a masa que se deposita ou se libera nun electrodo é directamente proporcional á intensidade de corriente que circula e o tempo que dura a electrolise. A segunda lei de Faraday indica que para unha mesma carga eléctrica a masa liberada ou depositada nun electrodo é directamente proporcional á súa masa molar e aos electróns postos en xogo por cada un deles. A carga eléctrica pódese calcular a partir de unha multiplicación da intensidade e o tempo que está circulando. A masa molar é a masa da sustancia que se deposita no electrodo. Z van a ser os electróns intercambiados en este electrodo. E F, a constante de Faraday, é a carga eléctrica que se corresponde con un mol de electróns. Un concepto que se emprega nas ecuacións redós que tamén se empregaba nas ecuacións ácido-base é o de masa equivalente. Neste caso, a masa equivalente vai a ser a masa molar dividida polos electróns intercambiados na electrolise. O primeiro que vamos a facer é escribir a reacción que ten lugar. O trióxido de dialuminio dá lugar a aluminio e a oxíxeno. Trátase dunha reacción redós, posto que o aluminio pasa de estado de oxidación máis 3 a 0 e o oxíxeno pasa de estado de oxidación menos 2 a 0. Temos que saber cal é a especie que se oxida e cal é a especie que se reduce para saber cal é a que ten lugar no cátodo e a que ten lugar no ánodo. O aluminio máis 3 pasa a aluminio, polo tanto redúcese, ten lugar no cátodo, e o oxíxeno pasa de O2 a O, polo tanto se oxida e ten lugar no ánodo. Como os electróns non están axustados, é preciso multiplicar a ecuación de arriba por 4 e a de abaixo por 3. E así temos unha reacción global de 4 aluminio máis 3 máis 6 de O menos 2 para dar lugar a 4 de aluminio e 3 de oxíxeno. Neste caso, temos que reaxustar os aluminios e os oxíxenos, posto que están en forma de óxido. E así temos 2 de Ale2 o 3 que dan lugar a aluminio e a oxíxeno na relación estequiométrica adecuada. Realizaremos o deseño da cuba electrolítica. Neste caso, a reacción pode ter lugar nunha única cuba sin necesidade de tabique paroso. Empregamos 2 electrodos de carbono para que teña lugar a reacción, posto que son electrodos inertes e así é onde van a producirse as dúas semirreaccións. Dibuxamos o cátodo no lado dereito con un valor negativo no polo e o ánodo á esquerda con un valor positivo no polo, cousa que non ocurría coas pilas. Escribimos as dúas semirreaccións de reducción e oxidación e veremos que o aluminio máis 3 pasa a aluminio no cátodo e o oxíxeno en estado O2- pasa a oxíxeno no ánodo. Os electróns circularán do ánodo ao cátodo. Para resolver este exercicio, nos centraremos nas dúas semirreaccións por separado. Primeiro, calcularemos a masa de aluminio producido e, posteriormente, calcularemos o volumen de oxíxeno desprendido. Para calcular o volumen de oxíxeno desprendido, tamén poderíamos facer uso da reacción global e o faremos para demostrar que das dúas formas se pode facer. Primeiro, calculamos a cantidade de carga que pasa polo circuito. Para iso multiplicamos intensidade polo tempo. Dado que o tempo está en horas, é preciso pasalo a segundos, xa que nesta ecuación ten que estar no sistema internacional. Polo tanto, xa calcularíamos a cantidade de enerxía que pasa a través del circuito eléctrico. Agora calcularemos os moles de electróns que producen esta carga empregando a constante de Faraday, posto que o que nos permite saber a cantidade de electricidade que xenera un mol de electróns. Polo tanto, empregaremos este factor de conversión para calculalo.
Xa sabemos os moles de electróns que entran en xogo nesta electrolise, polo tanto, será este dato que empreguemos para calcular a masa de aluminio producido e poderemos tamén empregar para calcular o volumen de oxígeno desprendido. Para calcular a masa de aluminio depositado, faremos uso dos moles postos en xogo no proceso, da masa molar e da relación que existe entre os moles de aluminio formados e os electróns precisos. Será facelo, por tanto, a través de reglas de 3 ou factores de conversión. Para calcular, por tanto, a masa de aluminio será de xeito moi sinxelo. Partiremos dos moles de electróns, 39,17. Empregaremos a relación estequiométrica que existe entre o aluminio e os electróns. 3 moles de electróns me permiten obter 3 moles de aluminio. A continuación, multiplicamos por a masa molar do aluminio. O mol pesa 26,98 gramos e xa poderemos calcular así os gramos de aluminio que se depositaron, que son 352. Para calcular o volumen de oxígeno desprendido, farémolo de dúas formas. Unha, empregando a semirreacción de oxidación e outra, empregando a reacción global. En ambos os dous casos, utilizaremos estes datos, os datos de presión, temperatura e os moles de electróns xenerados. Na primeira forma, empregaremos o mesmo método que no apartado anterior. Calcularemos os moles de O2 empregando os moles de electróns que se necesitaron. Empregaremos a relación estequiométrica que existe entre o oxígeno e os electróns, que é de 4 a 1, e polo tanto calcularemos xa os moles de oxígeno. Unha vez calculados os moles de oxígeno, faremos uso da lei dos gases ideais e calcularemos o volumen de oxígeno desprendido. Outra forma de facelo é empregando a ecuación global. Para eso facemos uso de los moles de electrones xenerados e os moles de aluminio que se obteñen con eses electróns. Xa faremos unha regla de 3 ou un factor de conversión relacionando o aluminio xenerado e o oxígeno liberado. Para calcular os moles de oxígeno faremos uso da relación estequiométrica que existe entre aluminio e o oxígeno. Así, 13,057 moles de aluminio nos permitirán obter unos determinados moles de oxígeno empregando o factor de conversión, 3 moles de oxígeno por 4 moles de aluminio, dando exactamente o mesmo valor que se utilizáramos a semirreacción de oxidación. Polo tanto, poderemos desenvolver este exercicio das dúas formas.